Algo parece errado como cometa 3 y /diagonal Atlas. No final de julio, telescopios espaciais de ponta, como JWST, registraran dados impresionantes sobre ese raro visitante interestelar. Logo enseguida, cuando su coma se expandió al de 300. 000 km, surgirán relatos de tomes verdeado e brillo peculiar, as actualizacoes oficiais simplesmente pararan. A NASA atribuyó iso a geometría solar e a normas de segurança. No entanto, esa pausa repentina chama atencao, especialmente cuando comparada ás divulgacoes rápidas e intensas sobre Moamba e Boris. Ese vacuo de informacoes nao está apenas alimentando especulacoes malucas. A falta de respostas oportunas pode corroer a confianza pública na forma como as descobertas astronómicas sao compartiladas. Entao, ¿cuál é o motivo verdadeiro desa interrupcao? É o que nao nos está contando sobre 3 y /diagonal Atlas. En 21 de julio de 2025, o telescopio espacial Hubble fixouse no 3 y /diagonal Atlas e obteve as imagens máis nítidas até entao dese intruso interestelar. 2 semanas e media depois, en 7 de agosto, esas imagens foran liberadas ao público, revelando núcleo con no máximo 5,6 km de diámetro e unha extensa pluma de poeira apontando para o Sol. En 6 de agosto, o James Webb Space Telescope asumiu, utilizando o instrumento NIR-SPEC para coletar espectros. Porén, para o JWST, só chegaran ao público notas técnicas e observacoes iniciais. Nada de imagens de destaque, apenas indicios de que a análise proseguía. O Gemini South entrou na danca en 27 de agosto, capturando fotos que validaran a actividade do cometa e a evolucao de súa cauda. Eses dados entraran no arquivo público entre 4 e 5 de setembro, permitindo que cientistas e astrónomos amadores examinasen a coma expansao e as características de poeira mutáveis. Cada divulgacao geraba unha onda de debates na internet, mas os intervalos entre elas comecarán a se alongar. Após 22 de setembro, o ritmo alterouse. Sen novas imagens de telescopios principais, sen conjuntos de dados frescos do Hubble, JWST ou Gemini. O ritmo das actualizacoes oficiais reduciu ao fío. Para que me acompaneia o abanco do cometa, a ausencia era inegável. A lina do tempo pública, antes pontuada por lancamentos regulares, agora exhibia o hiato cada vez maior. A dúbida nao era só sobre o que había sido observado, mas porque nada máis surgía. Observar o 3 y /diagonal Atlas como Hubble ou JWST vai além de mirar e fotografar. Ambos os telescopios seguen regras rígidas de evasao solar, límites técnicos projetados para salvaguardar súas ópticas sensíveis e detectores contra rayos de sol indesejados. Para o Hubble, a norma é explícita, nenhuma observacao a menos de 50 do Sol. O JWST, con seu enorme escudo solar e sensores infravermelos frágeis, impoe unha separacao mínima de 85 grados. Eses ángulos sao innegociáveis, integrados ao sistema. Se o albo se aproxima demais da posica ao solar no ceu, o software bloqueia cualquier tentativa de agendar ou realizar unha observacao. O perigo nao e hipotético. Luz solar directa podería superaquecer os equipamentos, dañificar permanentemente os detectores ou até comprometer toda a missao. Conforme o 3 y /diagonal Atlas seguía súa traxectoria, seu alongamento solar, o ángulo entre o cometa, a Terra e o Sol, diminuía diariamente. No final de agosto, ele ultrapasou o limite de 50 do Hubble. E logo após a ao NIR-SPEC de 6 de agosto do JWST, o cometa violou o patamar de 85º do JWST. Naquele momento, ambos os telescopios activaran o bloqueio forcado. As equipes científicas do Space Telescope Science Institute, responsáveis pelo agendamento e operacoes, nao tiveran alternativas sen ao pausar. As zonas de exclusao estao embutidas nas ferramentas de planejamento da missao. Cualquier esforco para contornalas ativaría protocolos automáticos de segurança e podería interromper todas as operacoes científicas até unha revisao completa. Iso nao se resume a precaucao administrativa. Sao restricoes físicas concretas. Mesmo pedidos urgentes de albos de oportunidade nao conseguen driblar as zonas de exclusao. A única saída é aguardar a geometría se alterar.
Para O3 y /diagonal Atlas, iso implica ausencia de novas imagens ou espectros de telescopios principais até que o alongamento do cometa volte a crescer, o que os cálculos orbitais indican ocorrer no inicio de decembro. A tela, o bloqueio persiste, e os observatorios de elite fican mudos, nao por opcao, mas por projeto. Indicios sobre a esencia real do 3 y /diagonal Atlas comezarán a emergir así que os primeiros dados científicos bazaran. As imagens de Julo double mostraran nao só unha cauda de poeira, mas unha coma basta, unha camada de gas e poeira se estendendo por base 348. 000 km iso supera o m4 do diámetro solar e é ben maior que a maioría dos cometas nesa distancia. O de tal maíz cativante vio de anotacoes espectroscópicas iniciais. Astrónomos comezarán a murmurar sobre o sinal excepcionalmente intenso de dióxido de carbono na coma. Vale resaltar que, até o final de setembro, ninguén publicou o espectro cuantitativo revisado por pares confirmando a predominancia de dióxido de carbono, mas as pistas existen, e as equipes científicas nao as refutaran. Para o cometa adentrando o sistema solar interno pela primeira vez, iso sería unha pista química crucial. A maioría dos cometas locais é dominada por agua nesa faixa. Paralelamente ás divulgacoes oficiais, astrónomos amadores mantiverán o ritmo con súas propias capturas. Varios relataran avistar o matices verdeado nítido na coma, probablemente oriundo de dicarbono ou ucía ou anógeno representa asignaturas clásicas na química cometaria, mas como unha peculiaridade. Algúns observadores destacarán que o verde era máis intenso e duradouro do que o habitual en cometas. Sen dados espectrais completos, fica complicado determinar a origen. O jato solar, inicialmente capturado pelo Hubble e depois pelo Gemini, tamén gerou discusoes. Súa forma e luminosidade parecían variar de unha noite para a outra, o que levou a controversias sobre se explosoes na superficie ou a geometría de observacao eran responsáveis. As medicoes fotométricas da luminosidade do cometa trouxeran máis incerteza. Dados de amadores e profesionais variaban bastante, chegando a diferencas de máis de unha magnet inteira en algúns casos. Parte disso se debe a equipamentos e calibracoes, mas outra por cao pode indicar alteracoes reais e rápidas na coma ou no núcleo. Como os observatorios principais fora de Operacao, a dispersao neses relatorios terrestres virou a principal visao sobre a actividade de 3 y /diagonal las. Por enquanto, os dados máis confiáveis suxeren o cometa con coma desproporcional, composica ou posiblemente rica en dióxido de carbono, o jato solar e o perfil de sonar que nao se estabiliza. Sen novas informacoes de observatorios de ponta, cada anomalía vira ponto de partida para a hipótese se destaca o cuanto dependemos do fluxo modesto de ciencia amadora e terrestre. No final de setembro, o silencio en torno de 3-2 /diagonal Atlas nao era só que estao técnica. Comecaba a parecer algo pessoal para que me acompañeia do solo. Fios nas redes sociais transbordaban de irritacao e conjeturas. O astrónomo amador postou, é como perseguir o fantasma. Toda noite, tentamos adivinar o que realmente está rolando lá fora. Outro questionou, por que nao liberamos dados brutos? O que eles está o esperando? Na realidade, o camino do telescopio até o lancamento público nao é nada inmediato. Cada observacao do Hubble ou JWST entra en unha especie de suspensao. Após o download, os dados pasan por calibracao, eliminacao de rayos cósmicos, correcoes para falas do detector e subtracao de fundo. No JWST, o procedimento é aínda máis complexo. Cada espectro NIR pasa por varias etapas de software, con equipes de instrumentos verificando artefatos ou erros de calibracao. O único equívoco pode resultar en unha asignatura química falsa. Alén das barreiras técnicas, há regras institucionais. Tanto o Hubble cuanto o JWST seguen períodos de exclusividade. 6 meses para a maioría dos programas do Hubble, até o ano no JWST. Os investigadores principais, ou PIs, ten prioridade nos dados, unha convencao que premia quen planejou e conquistou as propostas de observacao. Embora algúns PIs opten por divulgar cedo, moitos aguardan até que súas equipes examinen e validen cada pixel.
Iso vale especialmente para albos proeminentes como tri barra diagonal atlas, onde unha declaracao precipitada podería avalar a comunidade científica e a media. As rotinas das instituicoes crían máis obstáculos. Todo comunicado de imprensa ou imagen de destaque atravesa varias agencias NASA, ESA e, ás veces, CSA para o JWST. Cada unha revisa as descobertas, verifica que esto es legais e contratuais, e alina o cronograma. Mesmo conjunto de dados sen controversias pode demorar semanas nese ciclo de aprobacao, á espera de aval de cientistas do proxecto e líderes de comunicacao. Para 3/diagonal Atlas, o tramite se arrastou máis en cuanto as equipes avaliábamos perigos de soltar resultados incompletos ou dubios. Como dise o investigador do JWST, melor acertar atrasado do que errar depresa. Como objetos interestelares, nao a oportunidade de repeteco. Tudo iso implica que, embora o público e os cientistas cidadaos anseien por novidades, os canais oficiais seguen seu ritmo propio. A sensacao de espera, de fixar os mesmos imagens antigas en cuanto boatos circulan, faz parte do sistema. Para boa parte da comunidade, o veicio soa como unha barreira. Para os programadores de MISOES e analistas de dados, é unha barreira de prudencia, nao de sigilo. Mas cuanto máis o mutismo se prolonga, máis ele influencia o debate, transformando atrasos procesuais en estopín para suposicoes e precaucao rotineira en origen de desconforto. Os boatos sobre 3/diagonal Atlas se multiplicarán logo que os telescopios principais calaran. Algúns tópicos atribuían o apagao a sensores sigilosos, insinuando que satélites militares ou de inteligencia capturaran imagens inalcancábeis ao público. Outros apostaban na contencao de pánico. A teoría de que agencias controlaban a narrativa, retendo dados para evitar manchetes alarmantes sobre unha anomalía interestelar. A grupo que alega que os dados sao estranos demais para unha liberacao rápida, con cientistas correndo nos bastidores para descifrar algo que foge ao roteiro convencional. O cenario mediático só atica o fogo. Reportagens sobre cometas como Lemenou-Swan, luminosos, facis de avistar e atraentes visualmente, dominan as redes sociais e listas de destaques. Súa accesibilidade os torna tesouros para algoritmos. O que se pode ver esta noite sempre atrai cliques. J32/diagonal Atlas, con súas actualizacoes esporádicas e obstáculos técnicos, some dos trends. Cuando nao a nada fresco para exhibir, o veicio se enche de especulacoes. Aposte as imagens do Yemen al South foran divulgadas no inicio de setembro, e o engajamento nas redes sociais para o 3/diagonal Atlas disparou para níveis 10 veces maiores do que os de cometas comuns, antes de migrar para as tags de teor conspiratorio a medida que o vacuo de dados se prolongaba. No entanto, o que acontece nos bastidores se ven menos sensacionalista e moito máis sistemático. Toda observacao proveniente do ou do JWST pasa por pipeline de varias etapas antes que cualquier persoa fora da equipe do instrumento ten acceso. Inicialmente, os dados brutos sao transmitidos para bytes e rotulados con telemetría da nave espacial. Enseguida, as rotinas de calibracao entram en Macao. Raios cósmicos sao removidos, peculiaridades do detector corrigidas, e o fundo subtraído. No caso do JWST, iso envolve pelo menos 3 fases principais, correcoes no nivel do detector, calibracao do instrumento e procesamento avancado, como coadicao e rexeicao de artefatos. Cada fase é inspeccionada cuanto a erros, sinalizada por anomalías e, por veces, reexecutada se algo parecer irregular. Cuando os dados atingen estado pronto para pesquisa científica, os investigadores principais os examinan, frecuentemente sob período propietario de 6 meses para o e até ano para o JWST. Somente após os pises ou as equipes estaren seguros dos resultados e que eles avancan para a etapa seguinte, a revisao da agencia. ANA, SA, ESA e, ás veces, a CSA, todas opinan, verificando que esto es legais, contratuais e científicas. Os oficiais de imprensa coordenamo cronograma de liberacoes, por veces aguardando semanas para que todos aproben. Se os dados forem ambiguos ou sugerirem algo inesperado, o procedimento se arrasta aínda máis. Unha declaracao precipitada, sobretudo para o albo de destaque como o 3/diagonal Atlas, pode levar a unha correcao pública ou até unha retratacao.
O contraste con visitantes interestelares anteriores é evidente. Cuando Oumuamua foi avistado en 2017, os dados fluirán quase en tempo real. Preprints, debates abertos e especulacoes alucinadas inundaran a internet en días. 2 anos depois, Boris seguiu ritmo padrao e previsível. Imagens e espectros liberados no prazo, sen grandes reviravoltas para o 3/Atlas. Ajuncao de obstáculos técnicos, revisos prudentes e aprobacoes de múltiplas agencias gerou fluxo lento e irregular. O desfecho é unha tempestade perfeita para boatos e irritacao. Mas, sopo burburino, o paiplan avanca meticulosamente, etapa por etapa. Cada fase é planejada para identificar falas antes que cheguen ao público. Para os engeneiros e analistas envolvidos, nao se trata de sigilo ou controle narrativo. Trátase de acertar a ciencia, mesmo que iso exija esperas máis longas do que o desejado. O sobrevoo de Marte en 3 de outubro representa a próxima chance significativa de dados frescos sobre o 31/Atlas. No ponto máis próximo, o cometa pasará a apenas 0,19 unidades astronómicas de Marte, cerca de 28 miloes de km. Iso é próximo en termos cósmicos, mas aínda distante demais para imaxens de alta resolucao. O ExoMars Trace Gas Orbiter, ou TGO, transporta a cámara CAS, frecuentemente elogiada por súas imaxens nítidas de 5 metros por píxel da superficie marciana. Porén, a esa distancia, a CAS se enfrenta a límites físicos severos. No melhor cenario, cada píxel abrange máis de 300 kilómetros. O núcleo do 3/Atlas, con dimensoes entre 320 metros e 5,6 kilómetros de diámetro, surgirá como único ponto indistinto. Sen detalles, sen forma, apenas fraco ponto luminoso contra as estrelas de fundo. O Icrais no Mars Reconnaissance Orbiter, com seu maior apanador de luz, consegue pouco máis, chegando a cerca de 34 km por píxel, mas iso aínda é groseiro en ordens de magnetin para discernir o núcleo ou cualquier estrutura na coma ou cauda. Esas cámeras foran projetadas para mapear Marte de perto, nao para albos profundos no espaco se movendo pelo ceu. Acompanar o cometa en velocidades interplanetarias nao faz parte de seu repertorio. Os tempos de exposicao precisan ser curtos para evitar borroes, e a relacao sinal ruido cai rapidamente conforme o cometa se afasta. Entao, o que os orbitadores de Marte poden realmente ofrecer? Fotometría, unha medica da luminosidade do cometa e instante en que telescopios baseados na Terra e observatorios principais están impedidos pela geometría solar. Unha detectao de fonte puntual da órbita de Marte é útil para monitorar a posicao e a actividade do cometa, especialmente se houber explosões súbitas ou variacoes de brilo durante o sobrevoo. O pipeline de dados é ágil, o TGO e a Mars Express poden transmitir e procesar esas observacoes en ou 2 días, salvo problemas técnicos. Mas para que me aguarda o close up impresionante, é esencial ajustar as expectativas agora. O sobrevoo de Marte visa o momento oportuno, nao a nitidez. O verdadeiro proveito está na observacao durante unha janela en que todos os outros solares sao obrigados a desviar. O perihelio do Tri/Atlas ocorre en 29 ou 30 de outubro, como cometa pasando a cerca de 1,36 unidades astronómicas do Sol. A esa distancia, nao é clásico raspador solar, mas o aquecimento acelerado e a alta velocidade aínda submeten o núcleo a estrese considerável. Por tanto, o que vigiar en cuanto o cometa atravesa a pasaje solar e reaparece en decembro? Antes de máis nada, atente para a curva de luz. Saltos abruptos na luminosidade, particularmente picos intensos e efemeros, poden indicar fragmentacao superficial ou surtos. No entanto, unha ascensao e destidas suaves, alinadas á curva prevista en cuanto o cometa se aproxima e depois se afasta do Sol indica unha liberacao estável e volátil de materiais, en vez de unha fragmentacao. Lémbrese de que o único pico de brilo nao serve como evidencia de desintegracao. É esencial observar o padrao consistente, preferencialmente validado por diversos observadores. Enseguida, examine variacoes na antirrabo, aquela protuberancia apontando na direcao do Sol, visível en imaxens de campo amplo. Como deslocamento da posicao da Terra en relacao ao plano orbital do cometa, esa antirrabo pode inverter ou enfraquecer.
No caso de 3/Atlas, sua proeminencia debe atingir o máximo próximo a o perihelio, declinando rápidamente a medida que a configuración geométrica altera en decembro. Monitorar sua direcao en diferentes fotos é un método eficaz para validar aspectos orbitais e o comportamento do PO. A sonar tamén é relevante. Se o tomes verdeado relatado por astrónomos amadores sumir ou mudar após o perihelio, iso pode sinalizar a perda de moléculas específicas, como esgotamento de gelos superficiais ou a exposicao de novos materiais. No entanto, apenas espectros poden atestar o que está realmente ocorrendo. Fotos isoladas poden engañar. En decembro, conforme o alongamento do cometa creste e telescopios principais recuperan visibilidade, aguarde unha serie de imaxens en alta resolucao e análises espectroscópicas. Projetando para 2026, unha configuración favorável con Júpiter pode abrir outra oportunidade de investigación, caso 3/Atlas supere o encontró solar. Por enquanto, o melhor recurso é o olar crítico. Confrontar fotos de varias datas, verificar medicoes fotométricas, dubidar de relatos sensacionalistas e ter en mente que a sonar nao equivale a composica ou químicas en espectros. A rede global, de especialistas a entusiastas caseiros, acompana unida. A narrativa está longe de acabar. Ela está prestes a virar máis capítulo. Documentos oficiais destacan restricoes técnicas. Os ángulos de evasao solar de 52º e 85º do JWST, somados a procesos de dados que duran semanas e períodos rigorosos de exclusividade. A pesar desas justificativas, a falta de actualizacoes en tempo real sobre o objeto interestelar con coma dominada por dióxido de carbono, pluma voltada ao Sol e indicios de tonalidade verde mantén questões científicas cruciais en aberto. Nen un espectro revisado por pares que confirme a composica o da coma está disponível ao público, e as consecuencias da dispersao no brilo seguen sen análise profunda. En cuanto orbitadores de Marte se preparan para unha aproximación a 0,19 unidades astronómicas, as próximas fotos e espectros, limitados a downloads de 24 a 48 horas, poden romper o impasse informativo. A tela, o episodio de 3/Atlas ilustra como a prudencia institucional e as barreiras técnicas influenciam o que o mundo percebe ou ignora sobre os visitantes máis excepcionais do noso sistema solar.